Unha vez rematada a etapa da vendima, os viñedos comezan a perder pouco a pouco as súas follas ata entrar no período de parada vexetativa. En moitos casos, os viticultores adiántanse a este período e comezan a podar, un traballo que os técnicos aconsellan non facer ata que as plantas perdan por completo a súa vexetación, agás nalgún caso concreto. Ahora, o que a viña ainda non está completamente en parada vexetativa, entón nos que recomendamos aos viticultores, os que poidan esperar, que esperen para podar. Pero, bueno, os que queiran empezar a realizar estas tarefas pois sempre convinte empezar por aquelas parcelas que de maior vigor. Esta época tamén é boa para que os viticultores fagan un análise do chan. Outras das cousas que sí que se poden ir facendo, ou se deberían de facer, son análises de solo. Nos os análises de solo yo recomendamos aos viticultores facer cada 2-3 anos, máis ou menos, periódicamente, o momento ideal sería este. Dicir, por qué? Porque, inda que a maior parte das enmendas se aplican no mes de febreiro, marzo, hai veces, pois, bueno, entre que os análisis suelen tardar e que en chegar resultados, pois sí que xa é convinte solicitar que, bueno, se é un viticultor que está en algunha adega, pois, bueno, solicitar os técnicos que vayan a facer a coller as mostraxes ou se o ten que facer en algunha empresa externa, pois, bueno, solicitalo a estas alturas. A principal preocupación que teñen que ter os viticultores nesta etapa ten que ver coas enfermidades da madeira. Os técnicos aconsellan ter precaución coa poda das cepas afectadas, especialmente en días de choiva. Que se detectou algunha planta durante a campaña con enfermidades de madeira, como pode ser iesca, por exemplo, sí que sería convinte non podala xunto do resto, porque aí se poderían transmitir enfermedades. Se empeza a podar que non pode esas cepas, que as deixe para o final de todo, para que, cando vai podando, non poder transmitir o que é enfermidade dunha cepa a outra. Despois, por exemplo, que os días de choiva, a verdade é que, bueno, sempre hai mellor probabilidade de transferir enfermidades dunha planta a outra. A etapa de parada vexetativa adiántase naqueles viñedos que non tiveron os coidados adecuados. Aquelas que chegaron á vendima en plenas condicións conservan aínda moita folla.